Ao final conseguíronse recadar preto dos 2.000 kilos de alimentos. A campaña desenvolvida do 8 ao 21 deste mes de abril en varios supermercados da localidade ia en beneficio de Cáritas, para ser distribuídos entre aquelas familias máis afectadas pola pandemia do coronavirus. Conseguimos 1.800 kilos de alimentos, fundamentalmente son aceite de xirasol, fariña, azucre, e tamén leite, que eran os máis fundamentais. Tamén houve outras cousas que benvidas sean, seguro que fan falta tamén, e iso todo se entregou a Cáritas Boiro para a súa distribución a todas as familias vulnerables de aquí. A Asociación de Peñas Boiro conseguiu tamén xestionar unha partida de 5 toneladas de patacas procedentes da Limia. Xestionamos unha doazón de patacas da Limia, que en principio iba a ser menos, acabaron sendo como 5.000 kilos, o cual tuvo un problema logístico que nos resolveu, como sempre tamén que nos axuda o grupo JJ Chicolino. Entón, como eran moitas, pois tamén nos puxemos en contacto con Cáritas de Ribeira, con Manolo Mirás, que está facendo unha gran labor ali, e o seu equipo, e entón mandamos 1.700 kilos para Cáritas de Boiro, 1.700 kilos para Cáritas de Ribeira, e temos todavía unha partida pendiente de distribuir cuns criterios que nos vai facilitar o Concello de Boiro. Dende a entidade quixeron destacar o traballo que realizan entidades como a Cáritas, máis agora, nunha época complicada, na que existen moitas familias que están a pasar por unha situación delicada. O que nos queremos é transmitir, por unha parte, primeiro, que a xente sepa que fixo as doazóns, que sepa que chegaron ao seu destino, que é o máis importante, e por outra banda, tamén que poñer de relieve a gran labor que está facendo Cáritas, que está aí. E por outra, como nós, como Peñas, pois queremos transmitir entre a xuventude peñeira un pouco ese valor do compromiso social, ese valor da solidariedade nunha sociedade moderna como a nosa, non?